Estamos no Museo Arqueolóxico de Ourense e vimos presentar unhas pezas que normalmente non son pezas que sexan moi destacadas porque, bueno, sempre suelen pasar desapercibidas dentro das excavacións. Son estas pezas que temos aquí, son unhas pezas de tiar asociadas á industria e á tecnoloxía textil das sociedades romanas e tardorromanas. Concretamente, estas pezas pertencen a uns niveis tardorromanos do xacemento, do asentamento do conxunto natural e arqueolóxico de San Tomé. Un xacemento que foi escavado durante moitos anos por parte do Museo Arqueolóxico de Ourense e a Xunta de Galicia. Pode ser considerar un dos xacementos mellor coñecidos do noroeste da Península Ibérica. Unha das características fundamentais deste xacemento é que ten unha fase tardorromana, é dicir, unha fase asociada entre o século IV e o século V, un momento de cambios que se están a percibir dentro do noroeste da Península Ibérica. No xacemento de San Tomé, dentro deses niveis tardíos, asociados a outro tipo de materiais desas cronoloxías, localizáronse estas 5 pezas de tiar, que, como vedes aquí, algunhas delas apareceron completas, outras, por outra banda, non están na súa totalidade, e pertencen ao nivel 015, do sector sur do xacemento de San Tomé, que foi excavado tamén recentemente no ano 2019 por parte do Museo da Xunta de Galicia e da empresa de arqueoloxía Breogán Arqueoloxía. Estas pezas de tiar, segundo a etnografía galega, segundo a antropoloxía galega, asóciase e vincúlanse ás actividades de mantemento, actividades vinculadas por imposición do sistema do sistema ás mulleres. Non quere decir que todas as mulleres fixeran isto, pero gran parte delas, en época moderna e contemporánea, sí que estiveron a facer este tipo de tarefas relacionadas ca confección das vestimentas das persoas do pasado, porque hai que recordar que antes de que existira Zara, antes de que existiran as súas derivacións, as mulleres teceron e construíron a parte desas vestimentas que aínda hoxe queda algunha muller que todavía o fai e, por suposto, as nosas avoas e as nosas nais fixeron e construíron e teceron, digamos, esa historia da Galicia que representan hoxe estas pezas de tiar do xacemento de San Tomé, en Ourense.